Francisco Pérez xa é o novo alcalde de Noia. Non houbo sorpresas e no pleno desta mañá prosperou a moción de censura presentada polo Partido Socialista, a Marea, BNG e o concelleiro Luís Salamancos. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta e outras informacións, antes titulares. Só 2 das 15 vivendas afectadas polo incendio da nave de Impex en Vilagarcía manterán as restricións de acceso dende o Concello de Angolume por controlado. O pabillón municipal de deportes náuticos do Grove estrea caldeira de biomasa. O cambio foi posible grazas a unha achega de case 60.000 euros da Xunta. Comeza en Pontevedra Meleira a Feira do Mel. Ademais de expositores, haberá catas, obradoiros e relatorios. Porto do Son celebrou esta pasada fin de semana a 31 edición da Festa do Polvo. Durante 2 días, sábado e domingo, a vila converteuse en lugar de peregrinación para os amantes do cefalópodo. Preto de 2.000 persoas participaron este ano na 22ª edición da Festa do Pan de Ribadumia. Estamos nas novas do día, comezamos. En Vilagarcía, só 2 das 15 vivendas afectadas polo incendio da nave de Impex manterán as restricións de acceso. Son os números 4 e 6 da Rúa da Bouza. As outras 4 que aínda estaban pendentes da revisión por parte de emerxencias xa poden ser habitadas de novo. Dende o Concello explican que manteñen a orde de desaloxo nesas 2 vivendas pola súa exposición ao vento dominante que transporta cara a elas o fume que aínda permanece activo na nave. Mañá faránse novas medicións despois de que os servizos de emerxencias sigan traballando para eliminar calquera rescaldo. En todo caso, aquelas familias que xa poden volver aos seus fogares deben continuar coas portas e fiestras pechadas e usar máscaras para respirar. O incendio xa está totalmente controlado, pero seguen desprendéndose fumes e gases. Dende a tarde e noite de onte, os propietarios de 9 das 15 casas máis directamente afectadas xa puideron volver aos seus fogares. As restantes 6 vivendas, 3 na Avenida de Pontevedra e outras tantas na Rúa da Bouza, as máis próximas á nave sinistrada, deberon manter a orde de desaloxo ata hoxe. Dende o Concello Vilagarcián destacan o traballo e disposición dos servizos municipais. A Policía Local dispuxo de 16 axentes dedicados a este sinistro mañá e tarde e incluso dobrando quendas. E ata se sumaron policías que estaban fora de servizo. Pola súa banda, dende emerxencias se achegaron 13 axentes e 4 voluntarios de protección civil. Detido un menor por un delito de violencia de xénero contra a súa parella en Pontevedra. O suceso rexistrouse o pasado 28 de xullo. A Policía Local tivo coñecemento sobre a 1 do mediodía cando recibiu a chamada dunha persoa que advertía de que unha muller estaba a ser agredida nunha vivenda. Cando chegaron os axentes, coincidiron coa muller saindo do ascensor. Estaba chorando e moi nerviosa. A vítima explicoulles que non era a primeira vez que sufría agresións físicas e verbais por parte da súa parella, un rapaz de 17 anos. Nesta ocasión comezou unha discusión polos celos de él, que rematou nunha pelexa na que o móvil da rapaza resultou esnaquizado. Tamén confirmou que leva poucos días vivindo con él e que xa tiña recibido mensaxes no teléfono nos que insultaba e ameazaba de morte, ou igual que o outro familiar. Os axentes detiveron o home a escasos metros da vivenda. E tal e como estaba previsto, triunfou a moción de censura en Noia e o socialista Francisco Pérez foi investido esta mañá como novo alcalde. Para a súa elección, o novo rexedor contou cos apoios de 9 dos 17 edís que conforman a Corporación Municipal, Partido Socialista, Marea, BNG e o edil non adscrito, Luís Salamancos. Con moita expectación, nun ateigado salón de plenos comezaba a sesión plenaria da moción de censura. Unha sesión que se celebrou finalmente con total normalidade e sen incidentes.
Tras a constitución da Mesa de Idade, deuse lectura a moción de censura presentada polo Partido Socialista, a Marea, o Bloque Nacionalista Galego e o concelleiro do grupo de non adscritos, anteriormente nas filas do Partido Popular, Luís Alamancos, para a continuación abrir a rolda de intervencións. O primeiro en tomar a palabra foi o candidato a alcalde, o socialista Francisco Pérez. Foi el o encargado de expoñer os principais motivos que levaron á presentación desta moción de censura. A culpa ten nome, sí, como vostede di, porque se sabe, voulle dicir quen é o culpable, vostede, porque non sabe xestionar a vida, nin consensuar, nin solucionar os problemas que se lle presentan, por non actuar como un líder. Os demais só interpretamos o papel que nos corresponde neste dramático episodio. Toda unha serie de razóns que o resto de grupos que propiciaron esta moción de censura, incluindo o concelleiro tránsfuga Luís Alamancos, comparten o entender que polo ben de Noia. Esta moción non vai de venganzas, vai de poñer fin á parálise que sufrimos e de culpabilizar de todo a que non tiña competencias mentre o pobo estaba totalmente abandonado. Non se pode vivir no pasado. Se fose así, todavía estaríamos recordando os lamentables chistes do señor Freire o Día da Muller que foron portada a nivel estatal. Isto vai de que Noia teña un goberno que mire para a xente, non anclado nas súas particulares obsesións, un goberno que mire para o futuro, que xenere ilusión e que dé esperanza a miles de noieses e noiesas que o demandan. O cambio e hoxe. Nós esperamos que sexa un alcalde dialogante, se sai esta investidura adiante, que teña en conta as ideas, cando sexan boas, dos grupos de todos os concelleiros e concelleiras da corporación, pero non se esqueza de que hai unha maioría para a súa investidura. E se non se salte esa maioría para a investidura. Nós, e así o temos asinado, queremos que teña en conta ao BNG para sacar a súa acción de goberno adiante. Estamos a favor dos consensos, pero non defraude a veciñanza. Quedan 2 anos e espero que todo vaya a mellor. Serán 2 anos moi complicados, pois vostedes deixan unha situación complexa e unha hipoteca de futuro. Pero que sí podemos prometer é traballo, podemos prometer seriedade, podemos prometer compromiso con este Concello. Pero, sobre todo, quero dar a todos e a todas unha mensaxe de ilusión e de esperanza, porque Noia vale, Noia pode ser un gran pobo, e iso é o que temos que alcanzar. Creo que vamos a facer xuntos, recuperando a concordia e olvidando os meses bandos que crearon ao longo destes 10 anos. Pola contra, todos estes argumentos anteriormente expostos foron novamente criticados dende o goberno saínte. O ata de agora alcalde Santiago Freire volveu a defender a súa xestión e a dos seus compañeiros durante estes anos á fronte da alcaldía. Sabemos que criticar e cuestionar e poñer digamos, pegas a xestión que fan outros, difamar e calumniar é sincero, pero xestionar é bastante máis complicado. Ímonos ca cabeza ben alta con unha xestión responsable, imos a seguir traballando con os veciños e veciñas de Noia. Como tamén o fixeron dende outro grupo que ato de agora conformaba o equipo de goberno, o Noia, que considera esta moción de censura como un erro. Señor Francisco Pérez, dentro dun rato vai ser o alcalde de Noia, pero quero deixar claro que vai ser tamén o meu alcalde. Creo que lle podo un pouquiño as presas, pero non nós somos de dar oportunidades e de confianza. Polo ben do pueblo, queremos desexar sorte. Aquí vai ter un grupo, o Noia, para apoiar calquera iniciativa positiva para o pueblo. Eso sí, sempre que lle deixo o BNG, claro está. O que pensamos agora desta decisión é irrelevante, pero creemos que é un erro. Pero como todo, o tempo dirá. Isto non é unha despedida, ao contrario, isto fainos máis fortes e creemos que a veces estes experimentos polos que nós xa pasamos veñen de volta. Tras os correspondentes discursos procedeuse á votación da moción de censura que se agardaba saiu adiante con 9 votos a favor e 8 en contra. Tras tomar posesión como novo alcalde, Francisco Pérez comprometeuse a darlle un cambio de rumbo ás políticas municipais, convencido de que esta é a mellor opción para Noia. Rematada a votación e unha vez realizada a correspondente promesa do cargo e despois de recibir o bastón de mando do anterior alcalde Santiago Freire, as primeiras palabras do novo rexedor foron para marcar cales serán os principais obxectivos do seu mandato. Neste posto de gran responsabilidade, o grupo de goberno marcámonos 2 obxectivos principais.
Primeiro, non defraudar a ninguén que depositou a confianza en nós. E, en segundo lugar, tratar de convencer con traballo e resultados a quen aínda non comparte a nosa visión de que esta é a mellor opción para nós. Sabemos que a situación non é sinxela e que temos por diante un traballo exixente e constante. Durante a exposición da moción vimos un pouquiño máis da realidade na que se encontra o Concello. Rematado o pleno e despois de recibir os parabéns de familiares, compañeiros, amigos e veciños en xeral, o novo alcalde aludiu a cales serán os seus primeiros pasos como rexedor. O primeiro que vou facer va ser falar cos traballadores, porque realmente creo que no Concello de Noia hai unha inestabilidade importante por parte dos traballadores e creo que é fundamental para poderse poñer a traballar. E a partir de aí vamos a mirar o que está firmado estes días, porque se firmaron moitas cousas, e vamos a mirar o que está e en que situación se encontran. O mellor, por desgracia, a primeira firma é anular algo do que está firmado. Esperemos que non sexa así, pero vamos a miralo. Uns días ten intención de presentar a nova composición do seu goberno, no que a priori non entrarán nin o Bloque Nacionalista Galego, nin o edil Luís Saramancos. No, en principio é unha negociación que está firme, el en principio non manifestou que quixese entrar no goberno, pero bueno, tamén é posible que incluso o BNG poda chegar a entrar ao goberno máis adiante, que tamén manifestou que non, pero non se descarta esa posibilidade, sempre que a legalidade e demais o permitan. Esta mañá o conselleiro de Deportes desprazouse ata o Grove para comprobar as melloras realizadas no pabillón municipal de deportes náuticos co apoio da Xunta. O Concello recibiu o ano pasado case 60.000 euros para substituir a caldeira de gasóleo por outra de biomasa nestas instalacións. Unha achega enmarcada no fondo adicional ao Fondo de Cooperación Local para concellos de menos de 15.000 habitantes. O coste enerxético das instalacións públicas é unha das partidas de gasto máis importante que temos os concellos, e aquí no Grove, ademais, de xeito sensible, e concretamente as instalacións deportivas. Calquer investimento que podamos facer para reducir a factura enerxética, o coste enerxético dentro das arcas municipais, pois benvido sexa, porque é algo que a medio longo plazo vai a repercutir de xeito importante. Ese aforro nos vai a permitir, pois seguramente, ter máis disponibilidade económica para facer outras cousas nas instalacións deportivas en outros espacios públicos. E xa levamos moitos anos financiando pois cerca dun millar de obras que permitiron reducir a factura enerxética dos concellos e, en definitiva, dispoñer deses orzamentos tamén para outras necesidades que existen nos concellos. E o que buscamos, como decíamos, xa remato, é mellorar a súa eficiencia enerxética nas instalacións, que é algo fundamental para poder prestar mellores servicios os que disfrutan destas instalacións, pero tamén o resto dos. Diego Calvo adiantou que no marco da convocatoria do 2025 o Concello do Grove volverá a recibir preto de 60.000 euros. Destinaránse a substituir unha caldeira de gasóleo por outra de biomasa, pero desta volta no campo de fútbol Monte da Vila. Na convocatoria deste exercicio hai 89 entidades beneficiarias, 9 delas da provincia de Pontevedra, entre as que se distribúen máis de 500.000 euros. A Coruña suma 29 concellos beneficiarios que reciben un montante global de 1,6 millóns. Recordemos que nos criterios de valoración para o reparto destas axudas tense en conta o destino das actuacións, con prioridade para as deportivas e as de servizos educativos, sociais, sanitarios ou culturais. O Parque de Maquinaria da Deputación de Pontevedra no polígono de Meis xa está equipado con puntos de recarga de vehículos eléctricos. A Administración Provincial realizou a súa instalación cunha achega de 109.000 euros do programa Moves 3, financiado con fondos europeos Next Generation. A subvención permitiu sufragar a dotación de 3 puntos de recarga dobres de 44 kilovatios e outros 2 simples de 50. Esta actuación no Parque de Maquinaria enmárcase nunha achega maior, cun investimento próximo aos 300.000 euros, polo que tamén se instalaron puntos de recarga de vehículos eléctricos no Museo de Pontevedra, os viveiros de empresas de Barro, el Alín, a finca Mouriscade, o Castelo de Soutomaior, a Estación Fitopatolóxica do Areiro e o Centro Príncipe Felipe. No caso do Parque de Maquinaria e o viveiro de Barro, a Deputación achega o 20% e o 80% restante está financiado cos fondos europeos Next Generation.
Este foi un proxecto que financiado 80% polo INEGA, un proxecto de 330.000 euros, no que a Diputación de Pontevedra puxo o 20% restante. Nos da Diputación de Pontevedra vamos seguir apostando por ser máis eficientes, pero sobre todo, colaborar co medio ambiente, pero sobre todo, poñer todo ese tipo de iniciativas para, ao fin e ao cabo, que redunde no beneficio da propia Diputación de Pontevedra. Unhas convocatorias que están a ter bastante éxito. De feito, nesta nova convocatoria que se publicou no Diario Oficial de Galicia o 30 de xuño, pois xa levamos recibidas 3.500 solicitudes, máis de 3.000 de vehículo eléctrico e case 500 para a instalación de puntos de recarga. Consideramos que para o paso a esa mobilidade eficiente neste proceso de transición enerxética no que nos atopamos, a instalación de puntos de recarga é un aspecto clave. Voltamos de contado, non marchen. Ata o vindeiro xoves xa se pode visitar na Rúa Serra de Pontevedra Meleira, a Feira do Mel da cidade. A cita celebra a súa 35ª edición cunha exposición e venda de produtos procedentes das abellas. No marco da feira hai tamén unha interesante programación con catas, obradoiros, degustacións e actuacións para toda a familia. As propostas van dende as máis tradicionais ás máis innovadoras, con produtos como xeado e queixo con mel, a cata da bebida coñecida como hidromel ou o iogur con mel, entre outros. Ademais, celebraránse obradoiros explicativos sobre como se extrae o mel, metendo os asistentes no papel de apicultores. Temos moitos problemas, con problema da avispa, problema de enfermedade das abellas, e pois ese é un dos problemas que temos hoxe en día. Intentamos aquí por todos os medios representar, como todos os anos, estamos na 35, xa levamos anos. Moitos anos, sí. Xa levamos anos, non? De unha maneira ou de outra vamos, digamos, salteando as dificultades. Está demostrado que, por estudios científicos, que consumindo entre 1 a 2 culleradas de mel nos aumenta o sistema inmunolóxico. E aparte, destacar que temos outros moitos produtos que nos dan as abellas, que o pole, o própole, a cera, entonces, pois todo elo, pois que o tedes aquí na feira. A maiores, recordar que os nosos apicultores e apicultoras son os que fan coas nosas abellas a polinización e son eles os que fan no noso territorio. Entonces, apoyemos para manter esta biodiversidade de Galicia. Como decían eles, non somos uns grandes produtores de mel, porque hai outros produtores maiores, pero a calidad que ten o mel de Galicia non hai en ninguna zona do Estado español, non? Esta mañá presentábase tamén unha nova edición da Feira Artesanal e Mariñeira Artemar en Ribeira. A cita desenvolverase do 14 ao 17 deste mes de agosto e contará co preto de 90 stands, a maioría deles de alimentación, así como espectáculos infantís, animación de rúa e espectáculos nocturnos a cargo da empresa AMB, especializada neste tipo de eventos. A zona principal da feira volverá a ser a Rúa de Galicia, onde se instalarán a maior parte dos postos, alongándose tamén a outros espazos da cidade, dende o Cruceiro da Saúde ata chegar a banda ao río pola Rúa Manzanares e a Praza de Teruel. A inauguración oficial da feira terá lugar o vindeiro xoves ás 6 da tarde. Con esta iniciativa, o Concello busca dinamizar o comercio e a hostalería local e animar turísticamente a cidade, tratando de atraer o maior número de visitantes ao municipio. E os corsarios tomarán Marín esta fin de semana. O venres arranca no municipio a festa corsaria, na que será a edición máis ambiciosa das celebradas ata o momento. É un evento que foi nacendo, foi crecendo e que queremos que se consolide. Para elo, pues temos moitísimas solicitudes de comidas e cenas na rúa, tanto a colaboración tamén dos establecimentos de hostelería, e temos un maravilloso programa de moitísima actividade e que todo o mundo se anime, que todo o mundo veña a Marín. Recreamos ese corsario noso, ese gago de Mendoza, que nestes momentos, pois ese día da liberación de Marín, que é o 4 de abril, pero que o celebramos no mes de agosto para que sea unha xornada participativa, para que todo o mundo teña a súa actividade, hai actividades para todos os públicos.
A programación comeza o venres ás 7 da tarde coa apertura do mercado corsario na Alameda. Tamén se porán en marcha as atraccións infantís nese mesmo espazo na Praza 8 de Marzo e no Parque Eguren. Haberá animación polas rúas e ás 10 da noite comezará o desfile e a arribada da bandeira inglesa. Ás 10:30 da noite será o concerto de Son das Tabernas na Alameda. Xa o sábado 16 a xornada arranca cos pregoeiros e fanfarrias do século XVIII ás 11 da mañá, o mercado corsario, as atraccións infantís e a apertura das bases mariñas. Tamén haberá unha granxa escola na rúa Augusto Miranda e demostración de oficios mariñeiros en diferentes espazos do municipio. Ademais, celebrarase un obradoiro de esgrima no Parque Eguren, de tiro con arco na avenida de Ourense e unha exhibición de aves. Xa pola noite haberá os concertos de Leira Buxo e de Belle Pop e unha sesión de teatro para rematar ás 11 co espectáculo Mil e unha noites e tirada de fogos de artificio na Praza de España. A festa seguirá ata a madrugada con varios DJs. Seguimos agora con gastronomía. Porto do Son celebrou esta pasada fin de semana a 31 edición da Festa do Polvo. Durante 2 días, sábado e domingo, a vila converteuse en lugar de peregrinación para os amantes do cefalópodo. Como é tradición, a segunda fin de semana de agosto, Porto do Son rendeu culto a un dos seus produtos gastronómicos estrela, como é o polvo. Durante 2 días, o sábado e o domingo, a vila converteuse en polo de atracción para os amantes deste manxar da nosa ría. Comeron? Pulpo, empanada, lampeirada, bebemos o normal, de todo un pouquinho. Vinimos una vez y al final nos llevamos más de 15 años viniendo. Cojonudo, muy bueno. Deseo que boa, o sea, eu estou intentando rabuñar unha tallada, sí, pero yo la pena que me he quedado sin pan para seguir untando. Da preparación ao estilo tradicional encargouse un ano máis o afamado polveiro veloso. Como actividades paralelas, os asistentes puideron disfrutar tamén dunha exposición realizada pola Asociación de Redeiras de Porto do Son e tamén de varias actuacións musicais, entre elas a da banda da Balbina. E a hostalería de Vilanova foi a galardoada nesta edición da Festa do Mexillón e do Berberecho. O Concello entregou na súa última xornada de onte as súas insignias de ouro e brillantes, que este ano foron para 3 estabelecementos hostaleiros do municipio. Un xeito de resaltar o seu papel fundamental na economía vilanovesa. Cada vez más gente, ¿no? Cada vez hay más gente en los espectáculos, en la carpa, en todo, y bueno, pues este año, aparte, tenemos la suerte de que el tiempo acompaña, ¿no? Esto es una maravilla, y bueno, pues acabamos de tener el pregón con bastante gente y seguimos pues disfrutando del día y el fin de fiesta de la noche con Roy Casal en el Jardín Umbrío, que también seguro que va a ser un llenazo. Entonces, deseando, ya esperando el año que viene, ya queda media jornada solo y estamos esperando el próximo. Penso que é merecido porque levamos 27 anos. E son moitos anos. E claro, non foi nada fácil cando empeces un negocio. Bueno, quero dicilo que eu viña do mar, eu viña das bateas. Non tiña nin idea de como era, do que era a hostelería. E bueno, foi montar o negocio e foi besar o santo. Tamén se celebrou a lectura do pregón este ano. O escollido foi o cronista oficial da vila, Benito Leiro. Aínda que finalmente o xornalista non puido asistir por unha indisposición, sí que se leu o texto que escribira para a ocasión. Nel lanzou un reto para o goberno local, conseguir para o municipio o recoñecemento como vila literaria e tamén como conxunto histórico literario para a zona bella. Non en van, Vilanova é a terra de nacemento de Ramón María del Valle Inclán e Julio Camba. A luva foi recollida de bo gusto por parte do alcalde Gonzalo Durán, que asegurou que se trata do reto máis ilusionante para os vindeiros anos. Ademais destes actos oficiais, a carpa gastronómica continuou funcionando a moi bo ritmo. Decenas de persoas pasaron por ela para degustar as diferentes receitas elaboradas con mexillón e berberecho, no marco dunha festa que xa é considerada festa de interese turístico de Galicia. Outro dos momentos álxidos da programación festeira foi o venres pola noite. A orquestra Panorama encheu a vila ata a bandeira.
A festa do pan de Ribadumia volveu ser todo un éxito de convocatoria. Preto de 2.000 persoas reuníronse na Carballeira para gozar desta romaría gastronómica. Unha cita que gaña folgos cada ano que pasa, como volveu demostrar na que foi a súa 22ª edición. A actividade comezou ás 5 da tarde coa recollida das receitas para participar nos concursos, sobremesas caseiras elaboradas con pan e as empanadas de millo. Xa ás 8 arrancou outro dos momentos centrais da xornada coa recreación da moenda do millo nos muiños de Batán. Ali se recreou a moenda, o amasado e a elaboración do pan de millo do xeito máis tradicional. Trala a representación, a atención volveu centrarse na Carballeira. Ali os ovos fritidos con pan volveron ser os protagonistas do xantar de confraternidade. Tamén correu o viño tinto do Salnés, que regou outras receitas como as papas de fariña milla ou as chulas. Que este ano percibimos que hai máis persoas, non? A verdade é que estamos moi contentos, sobre todo por todas as persoas que colaboran día tras día para levar a cabo pois este evento tan importante para nós. Somos conscientes de que esta festa vai a máis e a verdade é que iso é gracias ao traballo de fai 22 anos, non? Que se iniciou pois esta festa e hoxe, pois digamos que é un atractivo gastronómico en Ribadumia, pero non solamente en Ribadumia, senón que na provincia tamén en Galicia. Pois moi ben, todos os anos moi ben, a ver, é unha festa que a xente responde ben, en pleno mes de agosto, moito turista, xente nova, xente maior da de sempre, xente daqui de Ribadumia que obviamente lle gusta a festa, e moi ben, que máis podemos decir? Isto é de admirar, isto é unha cousa bonita e debe ser de conservar. Pues huevos, que é lo que toca, huevo y pan. Huevos fritos y pan. Eso es. E por aquí? Bueno, e unhas tostas tamén, aproveitando a coyuntura, vamos a coller e un trociño de empanada tamén, que nos comemos moito. Sí, pues será moita cousa. O que nos voten, nos dámoslle para dentro, non hai problema. Empanada, ovos, que é o típico que era desto, e agora vamos tomar os postres, que nos falta o postre, o café, despois os licores e iso. Permítese, pero pois non hai que botar uns bailes, senón a ver. A ver. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. As novas do día volven mañá con máis información a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.